hai unha da nosa querida amiga Vicky Sharp. Pregunta, querida Big Man, por que o ceo é azul? Porque as nubes marcharon un día. É un farol, é un farol. Ben, queridísima amiga Vicky Sharp, fixeches unha das preguntas que máis recibimos. Unha pregunta aguda! Por que o ceo é azul? O seguinte que tedes que entender é o espallamento. Sabedes, o ceo está cheo de moléculas de gas e de outras partículas pequenas, aínda que non as poidamos ver. Cando a luz solar bate con estas partículas, espállase en direccións diferentes. As frecuencias de luz máis altas, as violetas, as azuis, espállanse moito máis que as frecuencias máis baixas, as vermellas, as laranxas, e vemos as outras cores combinadas case como a luz branca que atravesan a atmosfera. Pero vemos a luz azul espallada que nos chega por todo o ceo. Iso fai que o ceo pareza azul. E, polo tanto, o cerebro de Lester debe ter unha frecuencia máis alta porque está moi espallado. E ademais sintoniza emisoras de radio de fora da cidade. Resumindo, o ceo parece azul porque as frecuencias azuis da luz solar se espallan ou se paran por causa da atmosfera da Terra. Oh, gracias. Moitas gracias, gracias. Non, en serio, sodes moi amables, non merezo isto. Gracias. De nada! E por que parece o ceo vermello durante o abrente e o solpor? Iso non nos lo dixeches, Sí, ten razón, Big Man. Eu estiven aquí todo o tempo. Ai, mantedesme a mente alerta. Vexamos o que ten que dicir o boguscopio sobre iso. No medio do día, a luz solar brilla atravesando así a atmosfera da Terra. Pero cando o sol está preto do horizonte, a luz ten que atravesar moita máis atmosfera antes de chegar aos nosos ollos. Lembrades que dixen que canto máis alta a frecuencia máis se espalla a luz? Pois as frecuencias máis baixas, as vermellas, as laranxa, son as últimas que se espallan. E por iso seguen aí despois de atravesar toda a atmosfera extra. O resultado, dúas das vistas do planeta que máis nos inspiran: o abrente e o solpor. Soa pois.